Bueno, pois imos comezar. Como sempre, moitas gracias por acudir á chamada da biblioteca. Digo que moitas grazas, como sempre, por acudir á chamada da biblioteca unha tarde tan boa como esta. Hoxe temos a Julio González Montañés, que é un galego, ferrolán, licenciado en Xeografía e Historia por a Universidade de Santiago de Compostela, especialista en Historia da Arte Antigua e Medieval, en Museoloxía, e é profesor agregado de bachillerato dende hai bastante tempo, non? Varias décadas, dende 1987. Desenvolveu a súa docencia en diversos institutos de ensino de Galicia e actualmente é profesor do Centro de Educación para Adultos en Pontevedra, non? Doutorouse cun laude en 2002 cunha tese interdisciplinar na que analizaba as relacións entre o teatro e as artes plásticas na Idade Media peninsular, casi nada, non? Drama e iconografía no arte medieval peninsular séculos XI ou XV, por se algún ten un interés específico nesa tese de doutoramento. Dende entón, orientou a súa labora investigadora non só no eido do arte, sino tamén no que nos trae hoxe aquí esta tarde, que é o teatro e os espectáculos, non? Froitos deste traballo son as súas publicacións, moitos artigos en revistas especializadas, tratando de facer o mesmo que vai facer hoxe aquí esta tarde, que é abrirnos unha ventana a un mundo absolutamente impresionante, como é pensar que nos séculos XV e XVI, pois isto foi, como en tantas outras ocasións nesta biblioteca temos comprobado da man de xente tan sabia como Julio, pois que foi todo un centro do mundo. Neste caso foi un centro do mundo aplicado ao teatro en galego, sendo o galego pois unha das 6 linguas fundamentais nas que se entendeu o teatro no Monterrei e na comarca daqueles anos. Así que, sin máis, deixo-vos con Julio Montañés. Moitas gracias. Boa tarde. Bueno, pois eso, vou falar sobre o teatro dos xesuítas e despois do que non é dos xesuítas, pero o teatro na zona de Monterrei e Verín, a partir da chegada da Compañía de Xesús a Galicia, en concreto en 1555-56. No 55 decidiuse, digamos, a fundación, pero as clases empezaron no 56. Entón, imos ver un pouco que era o Colexio de Monterrei, como chegaron aquí os xesuítas, que facían co teatro, cal era a súa intención, vamos a decirlo así. Non sei, pero será outro. Bueno, veña, a ver, aquí tedes un mapa, bueno, é un atlas da Sociedade de Xesús, donde están os 6 colexios que os xesuítas tiveron en Galicia. O máis antigo deles, veces que o de Monterrei, en 1556 empezaron as clases. Despois fundouse o de Santiago, Monforte, Ourense, Pontevedra, e o último foi o da Coruña. E vedes que prácticamente collían todo o país. Bótase de menos un por aí por Mondoñedo ou así para acabar de cubrir a xeografía galega. Houbo intentos de facer un colexio en Monterrei, pero non callaron, bueno, quedou aí si un pequeno trozo de Galicia, provincia de Lugo, mal, digamos, cuberta pola rede educativa da Compañía de Xesús. Ben, no caso de Monterrei, o colexio, a fundación foi en 1555, 1556, no día da Anunciación, o 25 de marzo, chegaron os primeiros padres da compañía. Por eso o Colexio de Monterrei estaba dedicado, por un lado, a Santiago, porque foi desexo do seu fundador, que fora o Colexio de Santiago, pero a súa patrona, digamos, era a Virxe. Isto ten que ver porque veremos que as obras de teatro
teatro, moitas delas son de temática mariana precisamente porque facíanse nas festas de marianas. Bueno, aí tedes eso, o emplazamento dos tres colexios principales. O colexio de 1556 parece que estaba nunhas cociñas do que fora o Palacio dos Condes. Despois, no 58, trasladouse a unha casa que estaba pegada ao carón da muralla, e definitivamente en 1556 pois trasladouse, vamos aquí mellor, a donde hoxe está o parador, non, de Verín, o chamado, bueno, pois eso, Penedo Branco, Outeiro da Forca, tal. Ali estivo o colexio, digamos, definitivo. Claro, o colexio hoxe non se conserva, pero si temos eso, vedes aí planos, non, feitos por enxeñeiros militares, e polo tanto planos moi, en fin, moi concretos. Quedan tamén, ou polo menos Taboada Chivite publicou unha foto do que era o segundo colexio, que según ele ainda esos restos que aí se ven ainda estaban, non, a principios do século XX en pé. E o xeo que temos, pois claro, é isto. Ben, ese colexio, pois efectivamente tiña un claustro, tiña as dependencias, as aulas, o aulario, tiña unha igrexa, pero falábamos antes que a igrexa non se empezou hasta 1590 e, polo tanto, non pudo ser o sitio onde se representou a égloga da que logo falaremos. Aínda así, hai un par de descripcións antigas que por aí vedes que falan de que era o templo máis espacioso da provincia, que era eso, que tenías capilla maior e 6 capillas laterais, tal. Debeu de ser efectivamente un edificio importante. O que pasa que, bueno, pois o que quedará del estará na cimentación, no, do parador actual. Ben, as fontes documentais, é dicir, de onde sacamos a información, no, sobre todo o que vou falaros a continuación, pois son basicamente tres. Por un lado, as literas, é dicir, as cartas. Todos os colexios estaban obligados unha vez ao ano a mandar un informe a Roma, no, explicando que se fixera durante ese curso. E aparte, cada 4 meses, ao menos nos primeiros tempos, enviaban tamén un informe al superior de la provincia de Castilla. Al principio foi a provincia de Hispania, logo pasou a ser provincia de Castilla, Bética, bueno, se dividiu varias veces. Ben, gracias a esas cartas, que se conservan boa parte delas, aí están todos os datos, digamos, non? Todas as indicacións. Ben, aparte, para o caso de Monterrey, temos unha historia do Colexio de Monterrey, feita por un padre chamado Diego García. Está manuscrita, non foi editada, hai unha copia no Arxis, é dicir, no arquivo da compañía en Roma, e outra copia no Arquivo Histórico Provincial de Ourense. Pero, en todo caso, esa copia foi utilizada por outro historiador xesuítico do principios do século XVII, que é Luis de Valdivia. En su historia de los colegios de la provincia de Castilla dedicalle un apartado ao Colexio de Monterrey, donde fusila os datos de Diego García. En cambio, esa parte publicada por Valdivia, esa sí que está editada, publicouse no Boletín da Comisión Provincial de Monumentos de Ourense hai anos, nos anos 20 e tantos, e aparte Benigno González de Soloigastúa pois tamén publicou un libro, se dura Por tierras de Monterrey, tal, donde recolle o texto completo. Ben, entón, aí están os datos fundamentais, no, do que vou falar a continuación, é dicir, todo o que vou a decir sale desas fontes e tal. Que, por outra parte, no caso das anuas, saberemos que non é demasiado fiable por moitos motivos. Bueno, unha das cousas que é realmente sorprendente, e a palabra esa, sorprendente, é como nun sitio como Monterrey, que non chegou a 100 veciños na súa vida, pudo haber un colexio que pasou 2000 alumnos. Evidentemente non eran de Monterrey, decirlo así. Aquí viña xente de Portugal, viña xente de boa parte de Galicia e, por suposto, de todo o Val de Monterrey e de Laza. Hai algunha descripción que fala de que os nenos subían e baixaban a colina, tal, e de supoñer que a xente de Verín, de Pazos, de tal, ían e venían. E os outros
dormían en Monterrey, que parece ser que estaba cheo de fondas, de casas particulares, tal, que aloxaban aos alumnos, porque nunca tuvo residencia, digamos, de ningún tipo. Os jesuítas daban o ensino, pero non daban mantenza, vamos. E, polo tanto, ou ben os que non eran daqui tiñan que dormir ali, ou tal. Ben, cos datos dos que se dispoñe, que non son montos, pois fixen unha gráfica, non, da evolución do número de alumnos. Empezaron con 80 alumnos en 1856, foron subindo hasta 400 tal, en 1575, porque en principio daban clases só de gramática, é dicir, non de primeiras letras, non de aprender a ler e escribir, pero a condesa de Zúñiga empeñouse, digamos, en que quería tamén que houbera clase para nenos. Entón, a partir de 1575, pois, houbo tamén tal, claro, o número de alumnos pois multiplicouse. Hai un dato único que, vamos, dúbido del, pero fala de 1500 alumnos nun determinado momento, o cal é extrañísimo, porque nesa mesma data Sevilla tiña 1000 alumnos. En Monterrey pasaba. De feito, hai un libro de Rivera Vázquez que el titulou así, O sorprendente colexio de Monterrey, porque realmente sorprendente como pudo haber aí semexante centro de ensino. Ben, houbo efectivamente caídas, aí pois, a peste de 1598, pois, de feito pechouse o colexio 3 anos, tal. Cando os jesuítas foron expulsos de España en 1767, o colexio tiña 200 alumnos e 13 profesores. Oscilaron por aí, 13, 15, algunha vez chegaron a 30 profesores. Bueno, ben, aí está, eso. Entre o número de alumnos foi ese. O último dato concreto que temos é o catastro de Ensenada, a mediados do século XVIII, que, por certo, está recén digitalizado. Outro día atopei isto, e fala eso de 13 padres, 6 irmáns, tal. Bueno, isto é os últimos datos. Quer dizer que hasta o século XVIII aí houve un centro de ensino donde había, pois eso, chegou a 1000 e pico alumnos, e cando pechou tiña 200. Ben, os jesuítas chegaron a Galicia e non eran de aquí. É dicir, os primeiros padres viñan de fora, todos, eran casteláns a maioría. Diríamos que tiveron un choque cultural. A palabra é esa, é dicir, nun primeiro momento non entenderon nada do que había aquí. De feito, hai un montón de documentación que fala de estos bárbaros, esta xente inculta, remota de toda disciplina, gentiles e idólatras, e hai 3 ou 4 casos que falan das novas Indias. É dicir, ou ben os jesuítas ao principio non querían vir a Galicia, que para eles era unha especie de desterro, ou querían vir, pero querían vir para facer penitencia, é dicir, como a terra de misión, non? É dicir, hai unha cousa moi simpática. Uno dos reitores de Monterrey, padre Juan Bautista Segura, escribiulle ao general, ao padre Laínez, dicindo que el quería ir ás Indias de misioneiro, e o padre Laínez contestoulle eso: non será poca India la que tienen en Galicia, non? É dicir, que en principio, pero isto foi ao principio, veremos que logo cambiou todo, pero sí, nun primeiro momento os jesuítas, pois eso, tuvieron un choque cultural, non entenderon e tal. Pero empezaron enseguida pronto a darse cosa. O padre Nadal, que foi uno de los más importantes de la primera etapa, cuando vivía San Ignacio e tal, de Loyola, o fundador da orden, escribiulle unha vez unha carta onde dice eso: es menester, padre, gran tiento según veo en tratar con gallegos. É dicir, empezaron a darse conta de que isto non era igual que outros lugares, e o propio fillo da condesa de Monterrey, de Isabel de Zúñiga, le dijo eso que veis ahí a su madre: la tierra de Galicia es diferente en muchas cosas a la de Castilla, y el quererla reducir a las mismas costumbres es dificultoso y resulta muy inconveniente. Bien, entón, efectivamente, a partir de aí parece que os jesuítas cambiaron o chip, que diríamos hoxe, polo menos algúns dos membros da orden deronse conta de que aquí había unha cultura diferente, un mundo distinto, e que si querían, digamos, ter éxito na súa misión, tanto pedagóxica como moral, e religiosa, tiñan que adaptarse ao entorno no que estaban. E, de feito, é curioso que hai 3 pais xesuítas que escribiron historias de Galicia
a palabra non é nacionalista, pero patrióticas, vamos a decirlo así, é dicir, desde unha perspectiva de defensa e de reivindicación de Galicia e do galego. E tamén é curioso que dos textos que conservamos xesuíticos, na maioría deles utilízase o galego. Nalgún caso, prácticamente todo, é dicir, toda a obra está en galego, pero en outras moitas polo menos metían cousas en galego, aquí en Monterrey en portugués, moitas veces, porque tiña un alumnado variopinto, non? Que viña, pois eso, uns de tal. De feito, todo o norte de Portugal, o único colexio que había cerca era o de Braganza, e o de Braganza parte de tardío, é dicir, ao principio non había máis que o de Monterrey, non? Para vir a estudiar. Bueno, ahora, a cuestión do teatro. Efectivamente, os xesuítas utilizaron por toda Europa o teatro como un método, digámoslo así, de ensino. As representacións teatrais dos xesuítas enlazan, digamos, con a tradición de teatro humanístico, de teatro escolar, que se facía nas universidades e tal. Ao principio eran en latín, porque o que se pretendía era que os alumnos adquiriran destrezas, non, digamos, no latín e tal, e incluso tamén demostrarlle á sociedade, pois, o que o fillo aprendeu, non? Que xa sabe latín e tal. Pero, bueno, en todas partes, pero especialmente en España, inmediatamente se introdujo el elemento, digámoslo así, non só as linguas vernáculas, que tamén, sino o elemento cómico, o elemento folclórico, é dicir, unha adaptación ao medio e ás circunstancias na cal os xesuítas sempre foron expertos en adaptarse, digamos, non? Tal. De feito, a orden xesuíta estuvo extendida por todo o mundo, non? Porque tiveron colexios por toda Europa, en América e tal, e hai escritos xesuítas, creo que en 70 e non sei cantas linguas, é dicir, ali onde foron eles enseguida non adaptáronse á situación. Ben, a finalidade, digamos, destas representacións, pois, eran de varios tipos. Por un lado, era unha finalidade didáctica, é dicir, era unha maneira de exercitar os coñecementos lingüísticos e retóricos de declamación dos alumnos. Tiña tamén unha intención moralizante, é dicir, tratábase de transmitir unha mensaxe moral, non? As normas de conducta, un certo tipo de comportamento. Tratábase, vamos a decirlo así, de mover a fe, para entendernos, porque estamos falando dun teatro religioso, claramente. É verdade que con intrusións, digamos, de elementos cómicos e tal, pero todo eso está dentro dunha tradición moi antigua de lo que é eso, enseñar deleitando, é dicir, o teatro é algo así como o excipiente, non? Digamos, o edulcorante da píldora doctrinal. Logo veremos algunha cita, non, que o demostra. E logo tiña tamén unha intención propagandística moi clara, propagandística da orde religiosa, é dicir, o que se trataba era de demostrarlle a xente o que podían facer os xesuítas, o que facían cos seus fillos, e polo tanto achegar donacións e tal. Hai incluso algunha obra que parece claramente diseñada para mover, no, as cuestacións, e que cando rematara aquelo, os pais dos alumnos, os máis importantes, sacaran a chequera e dixeran aquí van os cartos porque efectivamente están ben invertidos, non? Entón, e logo, pois sí, hai tamén unha certa función lúdica de entretenimento, porque, bueno, efectivamente o estudio necesita tamén dun tempo de descanso e tal. Ben, isto foi, digamos, normal. Todos os xesuítas en todos os seus colexios do mundo fixeron isto. O que si é certo é que dentro da orden xesuíta non todo o mundo estaba de acordo con isto. Houbo sempre unha tensión, vamos a decirlo así, entre quenes consideraban que era lícito o teatro, que podíanse facer cousas cómicas porque era unha maneira de atraer a xente e tal, e quen consideraba que eso, pois, en cambio, pois, que eran sacerdotes comediantes, é dicir, o sea, que tal, esa tensión houbo sempre na orde dos xesuítas. Temos os mellores defensores, digamos, do teatro e tal están na orden xesuíta, e os máis críticos contra o teatro e tal tamén están na orden xesuíta. A verdade é que iso é así. Ben, por outra parte, efectivamente, o teatro era considerado nesta época como un método didáctico superior incluso, digamos, ás letras, ao escrito.
dentro dunha idea moi antigua que ven de, pois eso, das poéticas de Horacio e tal, que eso de que o que se ve, todos o decimos, un Iván se vale máis que 1000 palabras, non? É dicir, o que entra polos ollos queda mellor que o que entra non polo intelecto. E o teatro non deixa de ser unha das artes plásticas, é dicir, traballa con recursos de naturaleza visual, non? E precisamente por eso, pois, unha parte dos pedagogos da orden xesuíta consideraron que era uno dos mellores métodos para chegar non só ao alumnado, sino á sociedade, porque as representacións dos xesuítas facíanse nos colexios tal, pero non eran actos académicos, é dicir, de alumnos e profesores, non, eran actos públicos e sociales, actos aos que se invitaban as autoridades, aos que se invitaban os pais, aos que se invitaban, porque se trataba era eso, de facer propaganda, é dicir, de mostrar cara ao exterior, non, digamos, a actividade da orde. Bueno, eu puxen aí ao remate desa páxina unha frase dun dos dramaturgos xesuítas máis famosos, o padre Acevedo, que dice eso: contaros é unha historia en breve suma, la cual veréis después representada, porque lo que se ve a los ojos mueve más que lo que el oído damos. Entonces, esa idea de que o teatro é superior como medio didáctico a palabra, digamos, pois é a razón pola cal os xesuítas utilizaron o teatro como un método de... formaba parte da didáctica, pero tamén da propaganda, é dicir, da función externa, digamos, da orde. Bueno, ben, latín e vernáculo. Ao principio, as representacións eran en latín, pero claro, o problema do latín é que o sabían eles, os que estudiaban nos seus colexios sí, pero o público non. Entón, pouco a pouco empezou a introducirse as linguas vernáculas. En principio, pois a poquitos, digamos, pero pouco a pouco foron desplazando o latín e na maior parte das obras, al menos en España, porque isto parece que en outros lugares non foi así tan claro. En Alemania, en outros sitios, latín e moi poquito de lingua vernácula, pero en España desde moi pronto empezou a aparecer as linguas vernáculas, o castelán, en Galicia, pois o castelán, pero tamén o galego, o portugués e tal. Ben, non está moi claro por qué, é dicir, por que España é unha excepción, non, con respecto a outros tal. Hai quen di, eu penso que pode ter razón, o feito de que o teatro español, digamos, os López de Vega e compañía, fora tan popular, fixo que a xente xa non se conformara, digamos, con ver a uns tíos ali e tal, querían acción, querían tal. Entón, efectivamente, probablemente a contaminación do teatro profesional obligou aos xesuítas a utilizar os mesmos recursos, non, que utilizaban os comediógrafos e tal, porque era a única maneira de garantir que o público asistiría e estaría entretenido. Ben, efectivamente, nunca desapareceu o latín, é dicir, as obras xesuíticas sempre hai latín por algún sitio, pero cada vez en menor porcentaxe, en menor proporción. E, efectivamente, no caso de galego, todas as obras conservadas son ou bilingües, galego, o sea, castelán e latín, ou plurilingües, a maioría delas, e das 7 pezas, digamos, dos 7 textos que conservamos, 5 teñen galego. O cal demostra, pois, efectivamente, que adaptáronse, non, á situación do país. Bueno, ben, outra característica do teatro xesuítico é que mezcla o serio co cómico. É dicir, en todas estas obras o tema é normalmente un tema religioso, hai un contido teolóxico, hai un intento tal, pero polo medio métese un entremés, no, tal, é dicir, o aspecto cómico está sempre presente, e foi o que levou a que algunha parte dos xesuítas dixeran isto se nos va das mans, digamos, porque efectivamente cabe o peligro, vamos a decirlo así, de que o aspecto cómico contamine o mensaxe teolóxico. Pero a solución que normalmente eles utilizaron foi eso, colocalo ao principio, ao final ou nun intermedio, é dicir, unha obra xesuíta típica empeza ou ben con un prólogo tal, despois veñen os actos, digamos tal, e polo medio metese un entremés, ao remate metese un epílogo tal, e combínanse as dúas cousas, digamos, a píldora doctrinal, o excipiente, o edulcorante, non, para tragala ben.
E o resultado é que a veces hai realmente cousas moi boas. Mañá Julio Alonso falamos con máis detalle dunha obra producida, representada aquí en Monterrey, a égloga de Medina de Ipara, que ten, por exemplo, no medio, digamos, incrustado un entremés cómico moi simpático, ademais, un remate espectacular e tal. Bueno, ben, aí tamén tenéis eso, es menester con los Ambrosio envolver lo que amarga. Es decir, los propios padres jesuitas eran conscientes de que necesitaban esas intrusións cómicas para manter atención, para captar ao público e, ao fin e ao cabo, para que a mensaxe que les querían transmitir pois entrara mellor, non, pola gorxa, vamos. Bueno, en Galicia temos pois 39 noticias, é dicir, datos que demostran que se representaron en colexios galegos obras teatrais. Ben, a máis antiga é Monterrey, claro, de feito, todas as primeiras 5 ou 6 obras que temos nós son todas de aquí. En principio porque foi o colexio máis antigo, máis importante e tal. Despois, por orden, ven Santiago, Monforte, e en cambio de Lugo e de Coruña non hai, por lo menos eu non coñezo, noticias de representacións. Ben, aí puxen algunhas, simplemente o que está en azul e que teñen galego, por algún lado. Entón, por outra parte, tamén outra cousa que hai que destacar é que a primeira noticia de unha representación teatral en Monterrey, que é de 1558, e que probablemente é a primeira que temos a noticia, pero debeu de haber antes, porque nese documento din os nosos pais solen hacer, non, e tal. Bien, probablemente hai que pensar en 1557 ou así, e nesa época só hai 3 ou 4 noticias en toda España anteriores de representacións teatrais. De modo que decir que efectivamente Monterrey foi a cuna do teatro jesuítico en Galicia, non digo que en toda España, pero casi, é dicir, casi. En momentos en que noutros colexios de España e Portugal non temos noticias de representacións teatrais, aquí sí. E aparte, en boa cantidad, alguna pode ser dudosa, tal, mínimo 15, 16 datos de representacións teatrais e tal. Ben, aí puxen algúns dos textos, digamos. Hai casos que son obras que se representaron noutros colexios, que, digamos, eran obras típicas da compañía, que se representaban en diferentes colexios, pero temos varios casos de obras producidas, representadas, creadas e feitas aquí. Ben, a máis antigo é o diálogo ese da Concepción de Nuestra Señora, de Monterrey, é obra dun padre non galego, dun segoviano, Bartolomé Bravo, é latín e castelán, non ten galego. Pero a partir de aí, tanto la égloga da que vos falarán mañá, como la comedia de la invención de la sortija, el entremés de los gallegos, el entremés del portugués, todas elas inclúen partes en galego. A ver, estos son os 15, digamos, datos que temos de noticias de representacións que comenzan, eso, en 1558, que chegan hasta a égloga esta de 1581. Ben, si vedes os títulos, non, pois eso, diálogo sobre la penitencia, la entrada del emperador Teodosio en el templo, la comedia del triunfo del Santísimo Sacramento, la historia de Judith, son temas religiosos, todos, claro. O que pasa que, os digo, todos tiñan despois non a intrusión, digamos, a inserencia de entremeses, cousas cómicas, moitas veces música, danza, unha escenografía da que temos poucos datos, pero que polo que sabemos de outros lugares era espectacular, é dicir, vestidos de primeira calidade, decorados, tal, que facían que efectivamente non eran simplemente unha representación escolar, dos nenos co maestro, non, eran auténticos espectáculos públicos e algúns con decorados moi complicados, con artificios pirotécnicos, con todo tipo de cousas. Ben, dos casos da representación en Monterrey, aparte desas 15 noticias que acabamos de ver, que son, digamos, seguras e sin tal, hai algunha outra, bueno, pois, dubidosa. Primeiro, porque ou ben hai unha referencia que fala de que hai un manuscrito tal
e claro, non sabemos se ese manuscrito estaba aí para representar ou para ler ou para outra cousa. Pero bueno, aínda poderíamos sumarlle, non, as 15 que temos fixas, pois 5 ou 6 máis que cabe a posibilidade de que se representaran tamén en Monterrey. Bueno, por exemplo, o diálogo este para a elección dun emperador ou tal, que era unha especie de obispillo, es decir, se hacía los comizos de curso, se elegía un escolar que era o emperador da clase, ¿sí? Eso facíase en moitos colexios de España, e consérvase un texto que non é galego, digamos, non é de aquí, pero que é de supoñer que tamén se representou aquí. Bueno, agora si pasamos ás obras conservadas, pois a máis antiga que tenemos é esta, o Diálogo da Concepción de Nuestra Señora. Moitas destas representáronse o 8 de decembro, porque o 8 de decembro era, pois eso, a Virxen do Inverno, lo que despois foi a Inmaculada, ¿no? Que nestes momentos ainda non había o dogma da Inmaculada, pero sí que se falaba xa da purificación da Virgen e tal. Ben, boa parte delas conserváronse non aquí en Galicia, sino en copias que se fixeron para outros colexios. En concreto, a boa parte delas están nun manuscrito da Academia de Historia de Madrid, que procede do Colexio Imperial de Madrid, es decir, do Colexio dos Xesuítas da Corte, e que probablemente se copiaron ali por copistas non galegos, digamos, porque tiñan o suficiente prestixio e importancia para decir, con Monterrey fixeron isto, queremos unha copia. Por desgracia, claro, do Colexio de Monterrey non queda nada, é dicir, non temos a documentación original, pero temos o reflexo que esas obras deixaron noutros colexios donde evidentemente apreciaron de alguma maneira esas obras para pedir copias delas, non e tal. De feito, dúas delas, o Diálogo da Concepción e a Égloga, están no mesmo manuscrito, procedente do mesmo colexio, en fin, que o seu orixe é exactamente o mesmo. Ben, esta entonces sería o Diálogo da Concepción de Nuestra Señora. Esta non ten galego. A segunda, da que vou pasar de puntillas, porque é da que os vai a falar mañá Julio Alonso Asenjo, pois é unha égloga a la Virgen, que aínda que o tema é, pois eso, moi sesudo teolóxico, inmaculista e tal, pois ten polo medio eso, un entremés cómico e tal, aparte que é unha obra de certa calidade, máis que certo, o sea, realmente podes decir que é unha obra dentro do panorama da época de moi boa calidade. Non sabemos quen fixo isto, iso é o problema, algún día aparecerá. Bueno, a parte fixose diante do Conde de Monterrey, asistiu el a representación, non só a pagou e a patrocinou, senón que estivo presente, deu os premios, porque hubo un certame literario, tal e cual. Bueno, non me paro máis dela, máis que a obra remata, ten moita parte en portugués transmontano, pero bueno, con grafía portuguesa, e remata con un himno, unhas coplas e tal, pois un galego, non digo que perfecto, porque ten algún luxismo e algunha cosa. Claro, isto en 1581 acaba de rematar a guerra de sucesión portuguesa. Portugal incorporouse por obligación ao reino de Felipe II, e o que se trata pois é iso, é de exaltar a irmandade entre galegos, portugueses e casteláns, e que non haxa máis guerras e tal, pero bueno, en 1581 había xente que escribía en galego, os séculos escuros non eran tan escuros, e non eran tanto. Últimamente están aparecendo moita cousa, a digitalización dos arquivos e tal, pois ao menos o século XVIII non é tan escuro como se ten dito, e bueno, é evidente que sí que había un uso do galego, aínda que seña, bueno, pois eso, un pouco marginal dentro dese asunto. Ben, outro caso con máis galego todavía é unha comedia que se representou no Colexio de Monforte, a comedia de Inversión de la Sortija, fíxose en presencia do cardenal Rodrigo de Castro, tal, bueno, e dentro dela hai unha escena, digamos, un paso, un semi-entremés, de 52 versos completamente en galego.
de feito é a primeira obra teatral así que temos, é un intermedio, aparte é unha cousa tamén cómica, son un grupo de tamborileiros que queren emborrachar, non, a un rapaz, non, para que toque tal e cual. É unha cousa, é un pequeno semi-entremés, casi, si me apuras, pero eso, co típico toque cómico que é habitual, non, de vez en cando na dramática dos xesuítas. E, bueno, pois, unha proba tamén, eso, de como a orden xesuítica, pois, adaptouse, non, á realidade galega, non desdeñou o uso da lingua do país, tal. Por certo, que probablemente esta obra non é dun galego. Hai, bueno, indicios de que poda ser dun profesor que non era galego, pero que pasou 20 anos aquí, en Monterrey, precisamente, como profesor, e aprendeu o galego. De feito, el mismo ten unha carta que logo veremos onde di eso, que el sinte gran aprecio por Galicia e tal e cual, que quere quedarse aquí, digamos, que se galeguizou, vamos. Bueno, isto é o cardenal Rodrigo de Castro, que patrocinou a representación esta que vemos de Monforte, que por outra parte é bastante interesante porque xa digo, non sabemos demasiado da escenografía, pero, por exemplo, nesta representación é unha alegoría onde salen as diferentes ciudades de Galicia, os 7 estados de Galicia, non? A darlle as parabéns, non? Ao cardenal. E cada un deles ia con un emblema, non? É dicir, un cartelón, non? E tal. E, curiosamente, no manuscrito están representados todas as cosas e, polo tanto, pois eso, temos, digamos, o que foi a escenografía, non, da obra, cousa que non é moi habitual, non, conservar ese tipo de cousas. Bueno, temos tamén outro entremés. A ver, este non digo, eu supoño que poda ser xesuíta, pero non hai probas, porque está nunha recopilación e tal, que, bueno, non hai proba de que o sea, pero por moitos motivos eu penso que sí, que pode ser xesuíta, aunque el título está en castellano, Entremés de los gallegos, o texto está completamente en galego, son 113 liñas, este non está en verso, e tamén unha peza cómica na que unha muller e un marido e un home discuten sobre cal dos dous ten máis abolengo, que levou máis cousas ao matrimonio, non sei que tal, todo en un tono así moi cómico, e rematan todos bailando, tal, en fin, ten toda a pinta de ser unha destos entremeses que os xesuítas inserían dentro das obras tal. E pola data, que é 1640 neste caso, sabemos que nese ano representouse en Monforte unha obra xesuítica, la comedia del siglo centenario da Compañía de Jesús. Eu penso que probablemente isto era unha das pezas que se meteu no medio da comedia esa. Ben, xa no século XVIII, hacia cara 1710, temos un caso dun padre jesuíta, Luis de Losada. Este sí que era galego, de Quiroga, bueno, de Santa María da Ermida, ¿no? En Quiroga, en Lugo. Estudiou probablemente en Monterrey, ainda que non hai probas, e despois sí foi profesor en Salamanca, filósofo, tal, pero escribiu bastantes cosas, bastantes pezas de teatro e tal, e varias cosas en galego. Unha delas é un entremés, titulado Entremés do Portugués, que é unha peza tamén destas con un toque cómico, na cal un galego de Monterrey, ahora vedes por qué, pois un sevillano, un portugués, un francés intentan burlarse del, os acaba poñendo a todos a andar, un pouco a venganza do galego, non? Sabedes que no teatro español normalmente o galego é un personaxe, pois eso, burlesco, non? Do que tal, en este caso o que fai o seu autor, o padre Losada, é darlle a volta ao tópico, non? Do galego burlado, e remata sendo galego o que se ríe, non? De todos os outros tal. É realmente simpático e tal, e digo que é probablemente de Monterrey, porque hai unha frase, o sea, unha estrofa onde el gallego, porque aparece como gallego, el nombre dice: eu sonlles de junto a Ourense, máis acá de Santiago, e veño desde Castilla, e veño moi cansado.
Se era máis de Junta Ourense, máis a Cadeja en Santiago e viña de Castela, cuadra aquí. Entón, bueno, aquí non hai probas fehacientes, digamos, de que isto se representara en Monterrey, pero eu penso que tamén que unha obra, bueno, desde logo feita para representar en Galicia clarísimamente. En canto ao colexio, o sitio onde se pudo facer, pois eu penso que Monterrey é o sitio máis axeitado, vamos. Bueno, este mismo Losada é autor de outra peza que se conserva, unha loa redactada para celebrar a inauguración do camarín da igrexa de Santa María, do Santuario das Ermidas. Encargou ya o administrador do santuario, Rodríguez Blanco, ese documento, este o famoso camarín. Non sei se coñecedes as Ermidas, sabéis que no fondo da igrexa é a rocha, é dicir, é o monte. Entón, para facer o camarín, é dicir, detrás do altar, tal, houbo que picar a rocha, parece ser que os picos rompían, houbo que cancela, facerlle lume para que escachara, tal. Bueno, debe de ser unha obra, pois eso, complicada, e decidiu despois solemnizar a inauguración cunha representación teatral. Ben, e tamén a obra é unha obra, esta non está feita para un colexio, digamos, pero sí por un padre, por un xesuíta, e a obra, pois, é unha obra teolóxica. Son a industria e a devoción que discuten quen ten máis, digamos, máis papel na construcción e tal. Pero o tío tamén mete polo medio tres cuartetas en galego, probablemente populares e tal, pero moi bonitinhas. A mí, polo menos, estas gustame moito. Villa Virgen das Ermitas, que está naqueles barrancos, parece unha pastorciña co seu cordeiro nos brazos. O camiño das ermitas que vai por aquela costa vai estreito e costa arriba como o camiño da gloria. O Vivei, con V, pero é Vivei, porque non pode subir algo máis arriba, vai chorando e por debaixo fuxen as augas corridas. Ben, outra proba máis de que, efectivamente, de que os xesuítas foron sensibles, digámoslo así, non a cultura galega e tal. Eu penso que isto, a mellor, nin siquiera é do propio Losada, sino que é unha copla popular, que é tal, porque, entre outras cosas, porque isto de que vai costa arriba como camiño da gloria, hai varios outros sitios onde, cando algo está empinado, dice, eso é o camiño da gloria. E hai varios casos en Galicia e tal, parece que é unha cousa de orixe popular, pero que Losada adaptou para esa representación. Bueno, aquí xa vou moi rápido porque tampouco ten moito sentido, pero aparte destas representacións teatrais nas que inclúese o galego, hai bastante obra de xesuítas en galego a nivel de poesía, non fora do teatro, digamos. Non é o meu campo, digamos, non é o meu campo de investigación, pero bueno, xa en 1572 hai probas de que un certamen os alumnos fixeron composicións en hebreo tal, e en galego, portugués e tal e cual. Consérvase un romancillo hacia do Cordeiro, un romance, hai 4 ou 5, aparte das 6 pezas teatrais que incluen o galego, hai varias obras máis de padres de la compañía, que tal. Bueno, isto simplemente moi rapidamente, este é un famoso romancillo hacia do Cordeiro, hai pouco, sí, no 2015, que o descubriron e editaron dous profesores do ILGA, do Instituto da Lingua Galega, tamén un romance pequeno, tal, pero claramente eso galego. Bueno, en 1697, nun dos primeiros impresos que se fixo non é o primeiro de todo, o segundo, pero bueno, un dos primeiros impresos que se fixeron en Galicia con obras en galego foi un certame que se fixo na Universidade de Santiago, chamadas Festas Minervais. No cabodano do fundador de Fonseca facíanse unha festa todos os anos e moitos anos convocábase un certame literario onde a xente presentaba as súas obras e tal. Neste caso, pois presentáronse 20 obras, 20 pezas en galego, e unha delas está firmada por un Juan Antonio Torrado e pon abaixo gramático.
Bueno, profesor xesuíta eu penso que non era porque non o atopei nos catálogos de difuntos e tal, pero bueno, é probable que fora polo menos un alumno dos xesuítas de Santiago que utilizou, pois, por certo, un poema que é claramente reivindicativo non sei se o ledes desde aí, é claramente reivindicativo tal da lingua galega. Non sei se parece aí, non, falta unha parte onde dice eso, da nosa lengua esquecida no máis que por ser galega. Quero dicir que é certo que eso, aos comenzos os xesuítas pois parece que non entenderon Galicia, pero ao final foi ao revés. O sea, converteronse dentro desa época probablemente nos maiores defensores e reivindicadores da lingua e da cultura galega. O propio padre Luis de Losada escribiu unas endechas en galego para cando morreu o Luis I, non sei se sabes, España tivemos un rei, fillo de Felipe V e María Luisa de Sajonia, que foi rei 7 meses. O pai Felipe abdicou, entregoulle o reino, foi coronado como Luis I, tiña 17 anos o rapaz, e aos 7 meses morreu. E, bueno, pois a morte dese rei meniño e tal, pois efectivamente provocou, en fin, fondo dor, entre na xente e tal, e Losada, pois escribiu unhas endechas a todo isto leéronse tal en Salamanca, na Universidade de Salamanca, e, sin embargo, escribiu unhas en galego, e ademais logo veremos que engadiulle así unha especie de prólogo que despois vemos donde reivindicaba, non digamos o uso do galego e tal. A ver, Losada era de Quiroga, ese sí que era galego, non é que se convertera, digamos, non ao asunto, sino que era da terra, vamos. Bueno, aquí xa metín isto, pero tal. Outra das obras, das poucas documentos que temos dos séculos escuros, son un romance a Virxe de Reza en Ourense, que publicouse en 1708 e tal. Sempre se atribuiu a un poeta desconocido chamado José Noguerol e Camba, pero en realidade, se leedes aí, veis que dice: por un autor no conocido ni dado a luz por mano de don José Noguerol, su mismísimo primo hermano. Es decir, hay un lío. Es Luis de Losada. Eu estou convencido, isto teño para publicarlo e tal, xa o presentei, xa o dixen en algún sitio, pero sí, eu estou convencido que isto tamén é de Losada, e que o Noguerol é un heterónimo, é dicir, que por outra parte Losada era moi aficionado tal. Máis que nada porque hai un par de sitios donde dice, aún no principiamos e ya padreamos, es decir, no ano en que se compuso esta obra, Losada foi ordenado sacerdote. En fin, isto, non me paro máis porque penso que non ten máis sentido, pero é outra proba máis, digamos, desde o meu punto de vista, de que outro xesuíta tamén escribiu e publicou en galego. Bueno, esta é unha loa que se representou, esta está en castelán, que tamén é moi probablemente obra de Losada, isto fixose en Ourense. Bueno, aquí intentei resumir un pouco o porqué do uso do galego por parte dos membros da compañía. Vamos a ver, en primer lugar, hai unha tradición antigua que ven do teatro humanístico escolar, non necesariamente xesuíta, da utilización de certas linguas vernáculas tal como un elemento, digamos, caracterizador da procedencia xeográfica ou social ou tal dun individuo. Digamos, un personaxe máis tal fala en latín e o popular fala en castelán, digamos. Ben, de alguna maneira iso aplicouse a Galicia. Hai unha maneira, digamos, de caracterizar ao personaxe a que grupo social, non a que grupo tal. Ben, iso pode ser unha razón, e de feito, nalgúns casos, eu penso que esa é a razón. Ben, hai tamén, se queredes, algo do que hoxe chamaríamos o mellor enxebrismo, ou folclorismo. Bueno, mira ti como fala esta xente, non? E tal. Pero nunca hai intención paródica.
hai moitos casos de utilización do galego para reírse non do que o fala. Eso nunca, xamais aparece, non atopei por ningún lado que o uso do galego seja con intención cómico, paródica, de facer risa do que o fala. Non, nunca. Ao revés, a veces o que hai é un certo ton de reivindicación da lingua. Hai tamén probablemente moito de exercicio literario, de divertimento lingüístico, o que compone que normalmente, claro, un profesor de gramática, por lo tanto ten coñecementos de linguas tal, pois do mesmo xeito que xoga cos metros, coas ritmas, coas estrofas, pois xoga coas linguas, porque as manexa, digamos, é, pois eso, unha cuestión, vamos a decirlo así, eso, estética de xogo de lingua, tal. Ben, eso sí, hai moitas veces que utilizan un galego, vamos a decirlo así, popular, ¿sí? Pero nunca, non sei como decir, nunca soez, nunca, sempre hai, pues eso, un refinamento, non, a hora de utilizar a lingua, donde efectivamente nunca, eu polo menos non puden atopar ninguna obra xesuíta na que se pode decir, bueno, isto está aquí utilizado dunha maneira, pois eso, tal, non, sempre hai, pois eso, un ton reivindicativo, tal, sí, a veces popularismo, certo enxebrismo, non digo que non, pero con boa intención, vamos, para entendernos. Bueno, nunca hai nada groseiro, entendes, nin vulgar neste tipo de cousas. Por outra parte, pois eso, a partir do século XVIII, pois temos varios casos de, en fin, eso, de xesuítas que reivindicaron dunha maneira directa, non, o uso do galego, digámoslo así, o prestixio, non, do galego. Bueno, efectivamente, como empecé polo final, non, digamos, o Colexio Monterrey, pois, despertou a admiración de boa parte de outros colexios de España polo número de alumnos, por tal, de feito, boa parte dos mellores profesores que tiña a orde pasaron por Monterrey a dar clase. Algúns, como Renguifo e tal, se quedaron 20 anos e outros estaban aquí 3 ou 4 anos e iban destinados para outro lado. Pero por aquí pasou o mellorciño, digamos, do que tiña a orde. E, de feito, a propia condesa de Monterrey trasladouse de Salamanca aquí a vivir para que os seus fillos, os dous, estudiaran no colexio, dicindo eso, que quería que sus hijos gozasen del mismo colegio del que gozaban sus vasallos. Pudo educalos en Salamanca, que tal e cual, e decidiu vir a pasar, digamos, a adolescencia dos seus fillos aquí a Monterrey para que estudiaran no que ela probablemente consideraba que era o mellor colexio donde os podía educar. Ben, vamos a ver entón algúns destos profesores e tal. A ver, o caso probablemente máis significativo do punto de vista de Verín e de Monterrey é un señor chamado Antonio Rodríguez, era de Vilaza. Este non era padre, é dicir, non tomou os votos, non era sacerdote, era o que se chamaba un hermano. Ben, este señor deu clase durante anos e anos aos nenos pequenos, se encargaban dos pequeniños, escribiu un libro de caligrafía, un tratado de caligrafía que se conserva, precioso, sabedes, non, as letras. Isto está, algún día os da biblioteca teredes que conseguir que vos den unha copia. Isto está ahora mismo no Colexio dos Xesuítas de Vigo. Pasou por un montón de mans e tal, e finalmente recalou en Vigo, está en Vigo. Supoño que polo menos unha digitalización deixámoslo facer. E aparte, este señor, según Luis de Valdivia, bueno, estas historias das que falamos, dicen que tenía gracia particular en hacer coloquios e representaciones, que componía entre meses, que hacía cosas para el carnaval, ¿no? Para las carnestolendas, tal. En fin, que este caso é un nativo, digamos, da zona, que exerceu como profesor non de escola superior, digamos, sino da primaria, e que, pois eso, foi un didacta, non, da escritura e tal e cual. Bueno, é un dos casos non así máis significativos deste asunto. Pero, bueno, hai algún máis. Por exemplo, este señor Francisco de Araúxo Chaves
Este era dominico, foi dominico aquí no convento, pero estudiou nos xesuítas de Monterrey, bueno, púxeno porque entre as moitas obras que fixo ten unha na que fala do teatro. No século XVII houve en España unha especie de polémica sobre se o teatro era unha actividade lícita ou se iso levaba as malas costumes e tal. Houve épocas que estuvo prohibido, es decir, os reis dixeron, pois non se representa nada. O que pasa é que sempre esas prohibicións acababan anulándose por varios motivos. Primeiro, porque era a gran diversión da xente, había moitas e tal, e porque ademais das representacións teatrais unha parte das entradas ia para os hospitais de beneficencia. Entón, cada vez que se prohibían as comedias, morrían de fame os orzos, non? Entón, empezaban a lallar, coño, que non tal. Entón, bueno, así, con altibaixos, o teatro tal. E prácticamente todo o mundo tomou partido, que se as comedias son lícitas ou se as comedias son, digamos, ilícitas, son pecado. Este Francisco, pois, estaba a favor das comedias, aunque veis que decía que había que quitar algunas cosas porque se enseña a pecar a los hombres y se les dan lecciones para solicitar a las mujeres, ¿no? Boa parte das comedias sí, do século de Europa, pues, son dramas de honor, ¿no? En fin, teñen ese componente. Bueno, en todo caso, outro berinés, ¿no? Educado no Colexio de Monterrey e con proxección, digamos, tal. Outro caso, Mauro Castella Ferrer, un dos historiadores, bueno, do século XVII, pero sí, dos historiadores importantes da Galicia do século XVII. Esta era de Celanova, tal, pero estudiou en Monterrey e foi ademais discípulo de Bartolomé Bravo, do que fixo unha das obras de teatro que vimos antes, o Diálogo da Concepción de Nuestra Señora. O que fixo esa obra de teatro foi o maestro de Mauro Castellá. Ben, outro é o padre Juan Álvarez Sotelo, que naceu en Perrelos, en Xinzo de Limia, e que, entre outras cousas, escribiu unha historia de Galicia moi, bueno, a historia, vamos, según el aquí Noé, non sei que, está chea de tal. Pero ten aí unha reivindicación, sabes, da lingua galega, onde dice que eso, que la lengua gallega es muy suave y tierna, elegante y grave, como hija de las dos mejores del mundo, la griega, claro, y la romana. Y cuando dice eso, como no se imprimen libros en ella, no tiene el curioso por dónde hacer perfecto concepto de ella, mas podrá hacer alguno por la portuguesa, quitándole aquella afectación hinchada con la que pronuncia los portugueses. Luego fue consciente de la relación entre el gallego y el portugués, ¿no? O sea, que realmente eso, dentro do que se supoñía que no século XVIII non había ninguén, non? Que sobre estas cosas, pois resulta que sí. O propio padre García Renguifo, que probablemente foi o autor da representación esta de Monforte que vos puxen antes, non era daqui, pero estuvo 20 anos, estudiou en Monterrey durante 20 anos, e dice eso, que él ten experiencia de cómo se debe tratar la gente de esta nación, y dice eso, que tengan tal estima y aprecio de los gallegos, que es tamén unha proba de un xesuíta que galeguizouse, digamos, non? Ao longo dos anos de estancia aquí, e probablemente o autor desa peza, non? En galego, pois que porque aprendeu a lingua, non? do país. Bueno, isto xa vimos antes. Son as endechas estas, a oración fúnebre que fixo, levo unha hora, vou acabarse, que fixo o padre Luis de Losada, digamos, na introducción, no prólogo a esas endechas, di: la lengua gallega de puro cortés no se había cultivado tanto como pudiera por cederle el lugar, aun en su patrio suelo, a la reinante castellana. Pois tamén, é dicir, eso, había eso, realmente curioso a cantidade de datos que hai de utilización do galego por parte dos xesuítas nunha época onde hai moi poucos datos máis, que realmente é sorprendente a palabra esa. Bueno, ahora, é probable que a súa vez este tipo de representacións tiveran certa influencia fora do colexio, é dicir, que propiciaran de alguna maneira que o teatro se estendese entre a población xa non colexial. Non teño moitos datos deso, pero bueno, a ver, en 1570 fíxose unha representación do Corpus,
xa aquí abaixo en Verín, non en Monterrey, da cal hai documentación bueno, procede do arquivo parroquial de Verín, pero se está no arquivo diocesano de Ourense. Nesa descripción fálase dunha representación teatral con todo tipo de efectos especiais. Había un tablado, había efectos de lume e de labaradas de xofre, había unhas trampillas que se abrían e caía o demo, digamos, sorprendente escenografía para un pobo como Verín, para entendernos. A ver, eu non digo que eso sea necesariamente influencia dos jesuítas, pero parece probable. Estamos falando de 1570, cando xa en Monterrey levaban 15 anos facendo teatro todos os anos, e probablemente a xente, digamos, aprendeu, digamos así, colleu certo gusto por ese tipo de representacións e tal. Bueno, o máis curioso, e por eso xa pon así de remate, é que nesa representación salía un demo que ia vestido pois con un rabo de vaca a maneira de cola, coberto de feluxe, con unha carátula ou carauta pois que parece ser que era como unha máscara romana, tal. Ben, ese tipo de máscaras están documentadas tanto no teatro romano. Eso, esta figura aquí é un capitel do Pórtico da Gloria, na cal hai un demo que vai disfrazado de demo. Veis que vai disfrazado, leva chanclas, veis que leva chanclas, e as mans saenlle como se levara guantes, e leva unha máscara, e leva unha cola que nese caso está enroscada, pero leva un disfraz de demo. Quen imaginou ese demo vira demos no teatro. E curiosamente coincide a descripción do Corpus de Verín con ese señor. E a su vez coincide o tipo de máscara coas máscaras que se utilizaban no teatro romano, que non eran desconocidas en Galicia, porque en Lugo apareceron 4 escaralladas, vamos, en mal estado, pero 4. Logo no teatro romano en Galicia coñecíanse esas máscaras e tal. Ben, non é o único sitio, hai 5 ou 6 lugares en Galicia onde en representacións do Corpus fálase dun demo. A veces así, o demo, outras veces o feitoiro, o gamachiño en Betanzos e tal. Todos eles con máscaras, todas moi parecidas, o Irrio de Castro Caldelas, o Meco da Ermida, por certo, a Ermida de Quiroga é onde naceu Luis de Losada. E, bueno, as típicas carautas dos cigarróns de Monterrey, que non vou enseñar eu nada, pero vedes a de alado. A de alado é romana de Roma. E, hombre, non digo que sea idéntica, pero a énfasis na boca, nos dentes, os coloretes, tal. Ben, eu penso que efectivamente que hai unha tradición, entenedes, do teatro que nunca se perdeu, e que o que sucedeu foi que se mezclou, digamos así, os elementos do teatro culto cos elementos do teatro popular. E a representación esta do Corpus de Verín de 1570 pois é unha síntese entre os elementos escenográficos do teatro profesional castelán, desa época, e os elementos escenográficos do teatro popular desa época. E coas dúas cousas fixeron un auto do Corpus, e colleron a máscara e incluíronna dentro deso. E non é o único caso, porque digo, hai 5 ou 6 en Galicia, 5 ou 6 localidades onde parece que sucedeu algo parecido, non é dicir unha mesma cousa. Bueno, e xa levo moito tempo, paseime do tempo, con lo cal finis. Eso sí,